Uxía vive nun bosque urbano, vive nunha cidade amiga das árbores. Un día veu visitar a Martina, a súa curmá, que vivía en Vigo. Uxía convidouna a xogar xuntas ao parque porque alí estaban as súas árbores favoritas nas que aniñaban fermosos paxaros. Pero antes de marcharse, Martina contoulle a Uxía o que sucedía coas árbores de Vigo por culpa dun señor moi malo que vivía nun castelo moi alto. Cando foi á cama, Uxía non collía o sono, aterrada polo que lle contara a súa curmá. Cando por fin se durmiu, tivo un horrible pesadelo cun señor malo malísimo que desde o seu enorme castelo ordenaba tallar e podar salvaxemente todas as árbores da cidade. O malvado arboricida tiña un exército de motoserras e unha tras outra as árbores eran talladas e caían mortas. Cando Uxía espertou, aínda era cedo, pero foi correndo xunto a súa nai e lle fixo prometer que nunca irían vivir a Vigo. As árbores son as nosas aliadas contra o cambio climático. Coidemos o arboredo urbano. Únete a Ecoloxistas en Acción e paremos o arboricidio.